E deixada a calle Karl Johan, xa se chega. Aquí está a Catedral de Oslo. Con un corazoncito no xardín, ras fedoitetas. Let's take a walk. Este edificio, oh, mira a lúa. Parece que se toca. É unha pasada. O cerca que está. É unha pasada. Aí está o corazoncito no xardín. Vía Restaurer Kirchenstein. O sea, que están restaurando a catedral. En definitiva, má o menos. Pois isto é ir adentro, casi que non. Todo isto deben ser tendas, esa é a torre que vin aí no outro lateral da calle, que se está restaurando unha fonte aquí. Pois mira, 6 días aquí e non viñera a esta parte. Oslo ten bastante que ver. Vale.